É ben bonita, Paga Pilar pena, sí, é señor. costureira, Ai, foi sí, costureira toda a vida, ganou cartos a patadas. Xa se nota, xa se ve. As costureiras ganan cartos, Fixo un chalé ali na valla que chama a atención e deu esta bata. Estaba facendo un, vai facer un. Pois así sería perfecto. Ai, eu son de chegar á casa e poñer a bata. Desa non teño. Oi, faime unha. Hai que ter destas. Pois encargamos unha, tomamos medidas pedir, agora María Mera e incorporamos e saudamos tamén a esta mesa a Inés Amor, que voceira da Policía Nacional, a que ya hai que dar os parabéns, Raquel. Sí, dende logo que sí. Mira, cantas veces, Juan, neste programa damos as grazas públicamente aos Corpos de Forzas de Seguridade do Estado polo seu labor encomiable e hoxe que temos aquí a Inés podemos facelo en persoa. Parabéns. Porque vindes de conseguir unha auténtica fazaña como Policía Nacional da Coruña. Llega unha muller foi detida na cidade de Herculina acusada de 15 delitos de estafas. Empregaba as coñecidas técnicas de phishing e spoofing. Estes anglicismos despistan un pouco varias veces, explicamos e alertamos dentro do programa sobre este tipo de calotes, pero Inés, contanos ti en que consisten exactamente e por que é tan fácil caer. A ver, é fácil caer porque o fan moi ben, son verdadeiros estafadores e teñen tamén as redes para estar eles aí moi detrás e que sexa difícil collelos nestes casos. Este foi un tipo máis de phishing, no que hai unha suplantación de identidade do banco mediante chamadas de teléfono, pode ser con SMS, con emails, con un bombardeo de información que nos fai pensar que é verdadeiramente o banco o que nos está a chamar para dicirnos que hai un problema nas nosas contas. Posteriormente, van nos pedir diferentes códigos que utilizarán para facer transferencias bancarias dende a nosa conta ás súas. Isto así dito parece como que non vamos caer, como lle vou a dar os meus datos por teléfono a un banco así de primeiras, pero acabamos facendo porque o fan bastante ben. Unha das técnicas que utilizas, como dicías, é o spoofing, que a utilización dun arquivo que lles permite que dentro do teléfono, cando non recibimos esa chamada, non vexamos un número raro ou longo, vexamos... Sí, que xa te alarma nun collero, que xa mellor, dis, non? aquí que vou contar eu. Non, ves o nome do teu banco ou mesmo tamén ves o número que tes registrado para o teu banco. Daquela ti aí xa te confías e empezas o mellor a dar datos que non deberías. Nós tivemos varios casos aquí que falamos con eles no programa que lle dicíanlle comprobe en internet que este é o número do banco. E efectivamente entraban en internet e vían que o número que estaba no móvil era o número do banco. Entón, aí, isto pode pasar a calquera, porque é como, vale, é perfecto, é confianza. Ademais que o interlocutor soe crear como unha situación de alarma na que te advirten de que estás a sufrir unha estafa, que están intentando retirar diñeiro da tua conta. Entendo, Inés, que con toda esta presión do momento tamén te deixas levar sen o mellor sopesar os riscos que pode traer consigo. Efectivamente, tamén xogan con iso, con que todo ten que ir con moita presa, porque se ti tardas minutos en darlles eses códigos que non teñen nada que ver co que les están a dicir, se tardas moito en facelo, vas a seguir sufrindo detrimentos na túa conta. Xogan con iso, para que ti non penses e, ademais, para que non colgues esa chamada, non? O mellor para que non sexas quen de chamar a outra persoa, a algún familiar que che alerte do que está a pasar, ou ben de comprobar na túa banca online que non está a pasar verdadeiramente nada diso. Porque realmente é un dos consellos que sempre dicimos, ningún banco, ninguna entidade nos vai a pedir a nós que solucionemos un problema de seguridade. Sí, non é o procedimento habitual, como sempre insistimos. Pero aquí temos un problema, sobre todo nas zonas donde me toca a mí, na zona rural, que ahora ya empeza o internet a veces funcionar. Na UNESEño estamos enseñando informática e como manexar o teléfono, pero que faz a unha persona maior, que a mellor é as primeiras veces que están funcionando e sabe montar, e dice, mire, chamo daqui, bueno, o banco que temos ali. Claro. Porque a mí me pasou tamén. Pero aí, eu entendo, a mí me pasou. Inés, que hai certos consellos que sempre se poden dar, non, a toda a cidadanía para evitar caer neste tipo de calotes. O primeiro é que ante calquer requerimento extraño, raro, xa colguemos o teléfono de primeira, sinda que estemos vendo que é o noso banco. E se nos empezan a pedir a nós que solucionemos problemas bancarios, algo mal xa vai. Ou se nos din, coñeces alguén en Madrid que pode estar utilizando a túa conta porque está vendo un intento neste momento de entrar na túa conta dende Madrid. No, o banco non vai a facer eso nunca na vida. O que vai a facer é solucionar ese problema e logo comunicarcho a ti para que o saibas.
que ocorreu ese intento, pero non che vai dicir a ti que o soluciones. Senón tamén é o caso ir físicamente tamén, se tes dúbida, decir, oi, chamoume esta persoa do banco, que sempre tes unha persoa máis de contacto, e ir directamente á oficina, oi, estáme pasando isto, non apresurarse, non? Miña nai ahora ten medo a decir, porque escoitou en algún sitio que non podes decir sí. Sí, cando colles o Entón, teléfono. xa nunca dice sí. Ah, non, entón Porque que diz que di? che collen ese sí teu Ah, e logo pegan. para respostar a Hai que varias dicir, preguntas. dime, parece ser, o coller o teléfono, dime, ou aló, hola, no, Pero ou xa miña nai era sí. dicir, vamos mañá a misa, miña nai, no. Xa todo, todo Xa no. por si O sea, xa non dicía nada. Pero non, en serio, ten medo a dicir que sí, porque escoitou que había algo así, non? Algo pasa. Sí, pode, esta práctica xa moitos bancos non a utilizan, pero había un momento que se podía utilizar ese sí como para Para firmar contratos. para firmar determinados contratos. Claro. Pero bueno, podemos intentar tamén non dicilo, podemos dicir como galego, imos á misa como dicías ti, pois imos, Sí. e non dixo sí. Pero Sí, ese un galego sí, tamén é mellor raro que diga o que sí, evitamos, por sí. outra parte. Estabas hablando un teléfono por aí. Que atendan, que temos aí unha vez unha Sí, estás señora hablando un público. teléfono que non diga sí, que diga Non pasa hola. nada. Que Vai diga a atender, hola. pero que non diga sí en ningún Ou quen caso. anda aí, pode coller. Ai, tamén pode ser, ou nin vaca nin boi. En vez de sí ou non, depende. Así como vos galegos, depende. Tamén valería. Tamén. Bueno, empezábamos dándolle os parabéns a Inés, porque certo é que ás veces rastrexar este tipo de calotes é complicado. Señora, pode atender con total liberdade. No, Non diga que no, sí. ahí está. Dígalle quen anda aí. Pode entrar. Pero A ver, vai vai ben, ser unha calle. Raquel, Quen te chama? vai ben porque ela non sabe como pagalos. Te das conta que moitas veces non Ah, sabe. pues mira, o que estábamos a Entonces, falar, que estamos falando. efectivamente. Pero non Aí era está o conocido, caso. non? Fíjate. Pois peor aínda. Roberto, se non é conocido, Pero, peor aínda. Levas tú as chamadas. No, eso. É a manager. Aí tes un exemplo deso. A ver se imos ter un caso. Se non é así de conocido, non difícil. colles. Non colla. Eu fago ao revés, aos conocidos non lle collo. Eu collo só os desconocidos. Así líase menos. Damos fe. Bueno, estábamos Vale, a ya falar do complicado que é rastrexar e chegar aos culpables neste tipo de calotes, por iso parabéns á Policía Nacional da Coruña. Calotes nos que insistimos que, por raro que pareza, todos absolutamente podemos caer. Disto non se salva, Juan, nin a igrexa, e agora imos comentar, Padre Patiño, pero antes imos falar doutros calotes que tamén están cada vez como máis de actualidade e sorprende eses calotes de amor. Bueno, pois desta volta unha persoa foi detida por estafar a un veciño de Monforte facéndose pasar por unha muller árabe. Esta persoa contactouno a través de internet e simulaba pois estar con el unha relación primeiro de amizade, logo xa sentimental, facíase pasar por unha médica do Yemen que precisaba cartos para poder levar a cabo as súas operacións, pero en realidade, atención, era un veciño de Parla. Isto sona chiste, pero efectivamente así é o máis grave, que non é ni moito menos a primeira vez que algo así acontece. En Inés, estaredes fartos de ter este tipo de noticias sobre a mesa. Sí, non son unhas denuncias tan habituais como visen que acabamos de falar, pero sí, tamén ocorren. En estas, como ti ben dicías, pensamos que nós non vamos a caer, porque parece moi burdo todo, esta que hai por aí tamén de Brad Pitt. Ui, sí, agora falaremos. Sí, sí. Parece que non vamos caer, pero a verdade é que o fan moi ben. É unha ciberestafa, pero unha estafa que se realiza dunha maneira moi diferente a outra. Se na outra todo iba moi rápido, moi axiña, fai isto agora, está todo o contrario, cociñase moi a lume lento durante meses, non empezan así o primeiro Inés, cando día. pasa eso, cando hai unha estafa a través do móvil, claro, é imposible, non dá de rastreado de onde ven, non? Porque eso se perde por... Non? De onde ven a orixe da chamada, non? Claro, non é tan fácil, tan doado como rastrexado. Temos uns grupos de investigación tecnolóxica en todas as cidades galegas que se adican a rastrexar todos os datos que poden quedar nos teléfonos, nos A ordenadores. maioría deles veñen casi todo, o de Latinoamérica, o de sí, de Marruecos. Neste caso, un veciño de Parla. Falabas de que son menos habituais, non sei se porque se cometen menos ou porque tamén existe como esa vergonza a hora de denuncialos, pero hai que entender que entendo que non elixen as súas vítimas o show, estudan por redes sociais que a persoa se atope pois nun momento especialmente vulnerable como para caer pois, Bueno, esta noticia, cuidado aí, 800.000 euros. Sí, imos falar de eso. 30.000 euros. Decía Raquel que, claro, buscan, supoño que facendo un rastrexo polas redes sociais, non, da persoa. Exacto, como decía antes Patiño, a meirande parte non están aquí, están en terceiros países fora da Unión Europea e se adican a isto. Mellor teñen en carteira, digamos, 15 ou 20 víctimas e van traballándose esas víctimas durante meses
buscando esas vítimas primeiro, persoas en situación vulnerable, e tamén sabe moita información desas persoas, información que volcamos nós nas nosas Terán que redes. saber tamén que ten ese diñeiro, porque quen de repente pode, non? Bueno, hai persoas que se teñen en 800.000 euros para Brad absolutamente. Pitt, Para Brad Pitt. E non era caro, iso, non é caro. Mira, neste caso falábamos deste calote de Brad Pitt aí apenas nada uns meses, falábamos dunha rede africana de estafadores que lle roubaron máis de 300.000 euros a dúas mulleres facéndose pasar precisamente por este actor tan atractivo. Bueno, pois agora estábamos lo vendo, unha francesa perdeu máis de 800.000 euros o caer neste mesmo calote. Non sei como funcionan exactamente estas estafas, como se empeza. O curioso é que o que alegaban era que era o propio Brad Pitt o que se puña en contacto con esta persoa que precisaba diñeiro para operarse dun cancro e que con todo este proceso de divorcio de Angelina Jolie non tiña diñeiro en efectivo non tiña para cash, poder acceder. eso. Así parece un pouco delirante, pero o certo é que a xente acaba caendo porque é un Temos moita traballo de xente pouco e pouco, non? sin forza e cunha depresión enorme e é moi fácil catala, porque eso pasou antes. Isto non é novo. Ahora é novo por culpa de que é informática, pero eso, as setas, o que se chama as setas religiosas, sempre collían aos máis débiles, incluso xente con unha formación enorme, porque dices, é xente que non sabe nada. Non, xente con carreras... De todos os xeitos, moitos o mellor a ver estas noticias, como lle vai pedir 800.000 euros Brad Pitt. De aí a importancia, entendemos, Inés, de denunciar. Porque esa persoa, o feito de denunciar, non é só que se sentise estafada, sino que pode ter certa vergoña de denunciar, pero pode estar salvando a outras vítimas. Hai unha parte disto tamén que tamén non deixa de ser en certa medida terrible, que te leva a desconfiar de todo. E vivir desconfiando de todo tamén non está ben, claro, teóricamente o sistema debería protexerte, non? Un pouco de todo, pero claro, agora cas tecnoloxías actuales que hai, pero tamén hai que ter a autoestima moi alta para pensar que te escribe Brad Pitt, que te vai escribir a ti Brad Pitt, me está escribindo, eu non caería niso. Bueno, son como comentaba Inés, vais facendo con vítimas que están nun momento moi vulnerable, moi pouquiño e pouco, non é un contacto directo no que se exixen estas cantidades, senón que se vai gañando a confianza. O que me parece curioso desta última noticia que falábamos, deste veciño de Parla que estaba estafando a outra persoa, é precisamente que se trataba dun home. Normalmente, sí que temos un pouco a idea, porque é o máis habitual, polo menos o que trascende, que a muller é unha vítima potencial deste tipo de calotes moito máis que home. En este caso, non. Sí, a verdade é que sí, que a meirande parte son mulleres e tamén entre os 40 ou os 70 anos. Pero tamén temos homes, como ben se ve neste caso. Non está pasou pensado o xente tipo de... por aí, Sí, hai movimento aquí. Hai movimento Unha de... excursión. Pero onde van? Bueno, que aquí están eles con as Vanse casas. preparar. Son as pandereteiras. Vanse preparar as amigas. Por aí. Ahora podes sair xa, ahora sí. Eran unhas poucas, outras non. Claro, vanse preparar que nos van tocar un pouquinho. Non pasa nada, non pasa nada. Pois si falábamos hai que andar, Un pouco. Dade un chaleco, se van a andar moito, dade un chaleco reflectante. Se teñen pensado andar moito. Dixeron que